Saúdos, benvidos. Oxe temos con nos a Juan San Martín, coordinador da Olimpiada Química Galega, unha proba que se celebraba hai uns días en Ourense, ao mesmo tempo que no resto de, de Galicia. Benvido, Juan. Ben Que presencia ten eh, a química nas nosas vidas? Todo. Eh, a química é a materia do que estamos feitos, non somos átomos que forman moléculas, que fan reaccións químicas, non temos reaccións químicas no noso corpo, a nosa vida é con materiais que están feitos por química, respiramos o xixino para producir reaccións químicas no noso corpo, é dicir, a química está en todo e somos química. Que objetivo se marca esta Olimpiada, esta prova que, bueno, eu penso que engancha un pouco os rapaces a participar nela? Este ano, por exemplo, en Ourense, é bastante boa participación. E, pois desde o ano 1980, a idea foi fomentar a difusión da química, sobre todo entre os rapaces de ensino secundario promover tamén vocacións de química, é dicir, futuros químicos ou futuros aprendices de outras materias, pero na rama de química. Pois tamén intercambiar experiencias entre os docentes. Naquel momento non estaba tan vivas as redes sociales como están hoxe. Os intercambiamos experiencias eh, nas redes e antes intentouse tamén con eso da Olimpiada que cando se concentrasen para as probas os mestres tamén lle servirá de algo e sirve, imagino que tamén, para testar o nivel eh, da, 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 da química que están tendo porque, os rapaces claro, ¿no? é unha prova de nivel é unha prova onde hai certos exercicios como foi neste caso eh, doados ¿no? para que tamén non se vexan como se di como un examen final, eh, final pero tamén había son material de certo nivel para ver como está o nivel do, do ensino e que, que balance facedes Home, podese mellorar. Eh, non está mal, pero podese mellorar. É decir, eh, podemos competir a nivel nacional, pero, por exemplo, a nivel internacional ainda nos falta. É decir, podese mellorar sempre. Agora mesmo, que votades en falta nos centros escolares? Falamos de, de alumnos onde está sementando para que se enganchen a química, para que de aí xurdan eh, futuros profesionais profesionais en todos os sectores. Nos queríamos sí, tamén sí. que fosen químicos, pero en todos os sectores, porque como está a química. Votar en falta, o que temos é que fomentar, o, como se dice, as novas formas de aprendizaxe, é dicir, Votar en falta se pode votar os novos eh, conceptos, as novas metodoloxías dentro do ámbito da química e fomentar o que se di aos profesores a, in a inmersión nesta materia e, sobre todo, saber... Eh, estar, digámoslo así, eh que que a química ou a importancia da química, a importancia da materia da química, como se di, como diría eu, como como a metodoloxía para impartilo como a a materia que estamos dando. A química eh, é unha materia moi agradecida eh en canto que a súa parte práctica suele ser moi atractiva para os rapaces, non? É que é unha materia que se debería fomentar que so esquecime na pregunta anterior, de fomentar moito máis a práctica. É unha materia que te engancha. É unha materia que, que podemos hoxe traballar eh, tanto virtualmente, ver como se dían reaccións químicas no, en como se simulacións, pero tamén temos que ir ao laboratorio, porque é unha materia de laboratorio. A partir de que idade está ahora incluído no currículo escolar? Física e química está a partir de segundo de, de educación secundaria. Baixouse un curso que creo que fomentará que as novas promocións, as promocións dos próximos, dos vindeiros anos, poidan ter un nivel mellor de química, porque empezan antes, empezan a formular antes, empezan a a ver conceptos químicos antes. Entón, o currículum, eu creo que se veu favorecido. Falábamos de eso, de que a química está presente en todos os ámbitos. Unha provincia como a de Ourense, na que hai 4 denominacións de orixe vitivinícolas, eh os enólogos son químicos. A maioría dos enólogos son químicos. As grandes denominacións de origen tamén son grandes por os químicos que están detrás delas, pero aquí tamén somos eh unha provincia o son ou é unha provincia termal e o análises de augas é tamén moi importante, é dicir, os químicos están en todos os aspectos relacionados coa vida en sí, pero bueno, sí, o problema sempre foi que cando se dica un viño ten química, falase de que o viño é malo, e se non houbera químicos detrás, non habría grandes viños eh, os químicos tamén adican boa parte da súa profesión a investigación. Cando falamos dos químicos, eh, vostede fala que se di que é un viño malo porque leva químicos, o mesmo cando falamos de produtos da horta como as patacas, non llevo tes químicos. Eh, hai que saber diferenciar. E eh, no, no examen, na prova do ano pasado, na Olimpiada, falábamos do, dun dos procesos, o Warhaber, un dos procesos para ter o nitróxeno en outras formas que non era no ambiente. Que foi? pois que con esos conseguíronse nitratos, conseguíronse fertilizantes, aumentáronse as colleitas. É dicir, se non fora eso, se non se volle botar a eso, o que nos comemos, a verdade non teríamos a calidade de vida que os setemos. É dicir, é a química fundamental para a nosa vida, para a nosa calidade da vida, Non é malo que se lle vote. Hai cousas que non se lle deben votar tamén hai a química mala, por suposto, pero a química tamén é eh, fundamental para o progreso. Por decirlo de algún xeito, hai química ecolóxica. Por suposto, de que a ecoloxía tamén estamos os químicos, no medio ambiente estamos os químicos, somos os que controlamos o medio ambiente. É dicir, eh, somos os que... Somos non, hai biólogos, hai outros, pero somos, en moitos casos, moitos químicos están en análises de augas residuais, en tratamento de augas residuais, etc. A química, é dicir, non só para poñerse, senón moitas veces tamén para sacarla. Que peso específico ten os estudios de química eh, nos campus galegos? Home, eh, a moitas, moita, hai tres facultades en, en Galiza, eh, temos tres, eh, tres universidades con tres facultades en química, pero temos moitísimas materias donde o peso da química é moi importante. Moitas eh, materias non, máis ben carreiras, é dicir, enxinería é moi importante. Aquí en Ourense está a tecnoloxía dos alimentos que non deixa de ser tamén un amplo número de materias relacionadas directamente ca química. E vostede tamén o vicedecano do colexio, eh, asignaturas pendientes ou reivindicacións que teña o colexio agora mesmo? Fomentar o que os profesionais químicos estén máis valorados na sociedade, que teñan máis peso na sociedade. Temos un eh, temos un sector que temos que darlle moito máis brío, é dicir, os químicos temos que estar na sociedade porque somos importantes na medicina, coquir, na, bueno, na sanidade neste caso, na educación, temos que os profesionales estar dentro dos, do ámbito educativo, do ámbito, como se dice, ecolóxico, medio ambiente, etc. Temos que fomentar, por eso a nosa, o noso colexo, a asociación, fomenta o, o tema da química e, por suposto, defende o profesional da química. Juan, moitísimas grazas por estar xe aquí con nos a chegarse a Tatele te Moitas gracias a vos. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí.